Temos con nos hoxe Norberto Blanco e Carmen Suárez. Vamos falar da competencia informacional e mediática. Norberto é profesor de un CID de Ourense. Non se escoita, ves? Trae para cá. Empecé a barrar que eu teño que... Non dá, pero me cambio yo. Vale. Ahora, vale. Imos comenzar cas exposicións dos compañeros. Vamos a falar sobre a competencia informacional e mediática. Os compañeros son Norberto Blanco, que é un profe dun colexio de Ourense, e Carmen Suárez de Betanzos. Norberto traballa, digo, nun colexio de Ourense, non é moi grande, neste momento traballa na biblioteca, en que non é o coordinador, pero viña do centro onde leva moito tempo coordinando a súa biblioteca. Entonces, a ponencia que nos vai a falar é aumentando a realidade e disminuindo as diferencias. Entonces, a ver que nos conta, logo se presenta a compañía. Vale? Tengo que estar no paro. Digo Laura. Sí, teño tamén. Boas tardes. Antes de nada, agradecerlle aquí a Loli os comentarios. Bueno. Ao CAFI por invitarnos, a Asesoría de Bibliotecas por pensar que nos podíamos aportar algo a estas xornadas. Me acabo de quedar en blanco, un segundín. Bien. Sentímonos privilexiados por estar aquí nas xornadas, aínda que entendemos que moitos dos que estades aí estades traballando a un nivel, pois, polo menos, como a noso, ou mellor incluso, sobre a competencia informacional que para o que nos chamaron a nós nestas xornadas, en vista a memoria que habíamos presentado ano pasado. Ben, o título estou un pouco nervioso, vou me estirar un poquito, perdonad por nervios. O título que puxemos é Aumentando a realidade, diminuindo as diferencias. Ben, aumentando a realidade, podedes vos facer unha idea do que vimos a falar. Vai haber unha actividade de realidade aumentada e diminuindo as diferencias porque o noso centro, traballamos nun centro que escolariza alumnado de etnia xitana. Vou-vos a presentar antes de nada o guión que vou a seguir. Vou-vos a dar dúas pinceladas de quen somos, dúas notas de fundamentación teórica sobre a competencia informacional, como a levamos nos a cabo na biblioteca, e despois xa nos metemos de cheo en varias actividades que realizamos ao longo do ano pasado na nosa biblioteca. Quen somos? Bueno, pois somos o CEI Manuel Sueiro. Somos un centro dun barrio céntrico de Ourense, un barrio onde hai máis centros. Nos digamos que somos quizás el hermano pobre do barrio. É un barrio de clase media, máis ou menos, media alta incluso. A ventaxa que temos con respecto igual aos outros centros é que temos unha ratio boa para traballar co alumnado. Unha ratio de 8 ou 9 nenos por clase, que hoxe na cidade é un lujo, na que máis temos 12. Por iso que algunhas das actividades que nos damos feitos eu entendo que en coles, sobre todo da cidade, onde estades traballando con ratios de 25, 26 ou incluso algún neno máis, pois igual vos resulta un pouco máis complicado levar a práctica. É unha das ventaxas que temos. A outra ventaxa é que por tempo da ratio, pois os orzamentos económicos pois son menores. Ben, somos un centro Plan B desde o ano 2011-2012, Plan B7 me parece que era, e en relación á competencia informacional, no noso centro desde o segundo ano que comezou a funcionar que se meteron no Plan B, traballase por proxectos. Realizas un proxecto documental, sempre vai na liña da temática que propón a asesoría, que se propón desde a Asesoría de Bibliotecas. As actividades deste ano fan referencia á temática do ano pasado, que
como sabedes, era sobre as artes. O noso proxecto documental titulábase O Xueiro, onde a lectura é arte. Este ano xa temos en marcha o novo proxecto documental, vai en relación ao pensamento, titúlase, o título que lle demos é Cada latexo un pensamento. Ainda que facemos un proxecto documental globalizado desde a biblioteca, cada aula e cada especialidade fai como digamos, dentro do proxecto, un pequeno mini proxecto. Aquí neste caso, podedes ver que cada peza de puzzle é o proxecto dunha aula. Esta é a presentación que temos no hall da entrada do proxecto que vai a facer ao longo do ano cada aula. Todos relacionados co pensamento, co pensar desde a biblioteca. É o que se nos pedía este ano desde a biblioteca. Comentarvos, ao traballar por proxectos, con ele pretendemos estimular novas formas de aprender do alumnado, nada novo, nada que non saibades. O alumnado pescuda, investiga, e fai un traballo intelectual, e procuramos, como a todos os que estamos aquí, que a biblioteca sexa o eixe de acción educativa do noso centro. Non sei se o conseguimos, pero estamos en camiño. En canto á fundamentación do noso traballo, vai estar relacionado coa competencia informacional e mediática. Xa sabedes que a nivel de ESO, hai un currículum creo que vos vai falar aquí a compañera despois, da asignatura de investigación e tratamento de información. O noso traballo que vos vamos a fazer aquí está fundamentado nese currículum, son 5 bloques temáticos. Non podemos olvidar a alfabetización informacional, a Gloria Durban. Seguimos as súas propostas, tratamos con estas actividades de enseñar aos nenos a procurar información, a que traten esa información e, sobre todo, lle damos bastante importancia a que comuniquen o produto a comunidade educativa, que comuniquen o produto final creado. É dicir, todos estes pequenos proxectos mini proxectos que vamos facendo dentro do proxecto documental, unha vez rematados, ven sendo alá por maio, cada mini proxecto se vai comunicando ao resto da comunidade educativa. Veremos aí algúns exemplos deles. A SEMADE tamén basámonos no programa de alfabetización mediática e informacional para mestres da UNESCO, non me paro máis aí, como non, fundamentados tamén no Plan LIA, nas liñas do Plan LIA 2016-2020, que, como sabedes, propón para os que estamos en bibliotecas escolares, propónnos unha serie de desafíos, 12 en concreto. No desafío 5, nos dice que fainos referencia ás competencias ALFIN en alfabetización informacional, alfabetización mediática e información, que debemos diseñar e desenvolver programas para a mellora da competencia informacional e mediática co alumnado galego. Esa sería a nosa fundamentación, do que a continuación vos imos a mostrar. Se cousa na boca. Ben. Pasamos entonces ahora a ver o traballo que realizamos con o noso alumnado. Ben, vos mostro ahora aquí a Webquest Cázaro de Tesouro. Algún dirá, menudo, é un bello recurso a Webquest. Tanto que eu conocí na Salaxa a principios do ano 2000, da man de Pere Marqués. Nas novas tecnoloxías, nas novas metodoloxías, hoxe parece que está en desuso, pero eu, sin embargo, veño a defender o seu uso. Vou a dicir por qué. As Webquest, me imagino que todos sabemos, pero senón, digamos que son un proceso de investigación guiado, onde nos guiamos ao alumnado. A estrutura dunha Webquest, se seguimos a Rosa Pichín, ela era defensora desta mesma idea, é moi similar, ou por non dicir que é un proxecto ao proxecto documental integrado. Podemos facer un proxecto documental a partir dunha Webquest. Normalmente, o que usamos as Webquest é para facer pequeniños proxectos documentais.
pero podríamos facer un gran proxecto documental a través dunha webquest. E as novas metodoloxías, as que agora nestes últimos anos estamos máis oindo falar delas, chamémoslle aprendizaxe basada en proxectos, incluso realidade aumentada, que vamos falar un poquinho dela, códigos QR, incluso aula invertida. Todas estas novas metodoloxías teñen cabida, todas estas novas metodoloxías teñen cabida dentro dunha webquest. Unha webquest nos vai axudar a organizar todo o proceso de aprendizaxe con estas metodoloxías. Vai nos ser un recurso se a empregamos axeitadamente para controlar todas estas metodoloxías dentro da aula. Vou a mostrar con un exemplo que fixemos o ano pasado, que traballamos o ano pasado, co noso alumnado. O ano pasado, sabedes que foi dedicado na retragaleas a Carlos Casares. Eu son dali da zona da Limia, e entonces Carlos Casares estaba vinculado á Limia. Un dos seus libros era O Galo de Antioquía. O Galo de Antioquía pois tiña relación coa Lagoa da Antela. Propuxémonos pescudar sobre a Lagoa da Antela. Nesta pescuda, non me vou parar a explicar o que é unha caza ao tesoro. De todas maneiras, vou deixar unhas ligazós despois, por se alguén quere profundizar. Non fai falta que tome notas, porque toda esta presentación a temos colgadas entradas no CEI Manuel Sueiro, no blog do CEI Manuel Sueiro, no mes de novembro, a final de novembro, está a presentación colgada. Ben, nesta caza do tesouro, pois, tiñan que pescudar sobre a Lagoa da Antela, e, para que vexades como integramos, que era o que me interesara que virades aquí nesta actividade, como integramos as novas metodoloxías nesta pescuda, o produto final que tiñan que conseguir o alumnado nesta caza do tesouro era realizar un cartaz que ofreciera unha información extra, unha información que non fora un cartaz estático, senón que fornecera unha información ao alumnado digital. Entón, o que fixemos foi a través de realidade aumentada co programa Aurasma. Pero, ao mesmo tempo, nesta webquest, o alumnado estivo traballando edición de imaxes, edición de sons e edición de vídeo. Estou falando de alumnos de cuarto, podías haber feito con alumnos de terceiro. Son programas cos que traballamos nós que en 10 minutos cualquier persona se afai a eles. Eu sempre dixen que o que sabe ler, pois sabe traballar en internet. Neste caso, vou máis lexos, só digo que se non temos unha deficiencia visual, somos capaces de crear, incluso sin saber ler, son programas totalmente intuitivos cos que traballamos. En menos de 10 minutos vos facedes prometo que vos facedes a cualquera deles. No edición de imaxes, que co que os alumnos creaban o cartaz, o que empregamos é este. Están en redes, son todo... Bueno, non entra aquí, porque creo que necesitan Java, este igual non ten. Pero bueno, o programa chamase, enseño aquí agora, o programa chamase PILS, non sei se vos sona. É un programa de edición, pódese baixar no móvil, é unha app que podes baixar no móvil gratuito, pódese ter unha tablet, pero tamén o temos en rede, que nós é onde usamos. Para que vos fagades unha idea do que facemos con el, o que se pode facer con el, pois, despois veremos o resultado da caza do tesouro. Nós, toda a nosa webquest, todas as imaxes que hai na nosa webquest están realizadas con ese programa. Imaxes que non levan máis de 1 minuto, 2 minutos facela. Estas imaxes, este grupo de imaxes estaría feita con el, este grupo de imaxes con este título estaría feito con el. Ben, que se me foi aquí. Está aí. O outro que traballamos é co Audacity. Olvidóuseme de comentarvos que o produto final que tiñan que presentar era co cartaz se vira un vídeo aumentar a realidade vendo un vídeo e que o vídeo fora emitindo as imaxes da Lagoa da Antela e ao mesmo tempo estivese grabado a lenda da Lagoa da Antela.
o alumnado tiña que, co programa Audacity, e despois subímolo a SoundCloud, o meu inglés non é moi bom, subímolo a... foi realizado cos ordenadores na clase. En cuanto a edición de vídeo, usamos tamén un programa moi sinxelo, que é o Viva Vídeo, non sei se o coñecedes. Tamén se pode descargar en app po ordenador. É un programa que che leva máis tempo buscar as fotos que facer o vídeo. Un vídeo podelo facer en 4 ou 5 minutos. A mí gusta a edición de vídeo e tamén traballo con outros programas como é o Pinac Studio. Igual, se queres un pouco de quisquillas, facer unha cousiña un pouco decente, che leva 10-12 horas. Aquí faço un vídeo en 3-4 minutos con este programa. O alumnado dá o feito sin problema ningún. Xa vos digo, se queres un exemplo dun vídeo deste, sería, temos aquí este, por exemplo, a vexades como queda a calidad dun vídeo para non... Porque vexades que non tedes que perder tempo editando un vídeo, en 4 minutos, 5 faz un vídeo como este. Non sei se ten son. Vai vos... O único que tendes que seleccionar son as imaxes e quedas un vídeo, pois, cunha apariencia, polo menos, para facer unha presentación de cualquier material bastante interesante e bastante aceptable. Moitas veces os pais ou a comunidade educativa o único que queren ver é o traballo dos seus fillos, non vale a pena a veces perdendo tempo en un programa de gran edición que che leva un montón de tempo para igual de 12 horas, cando con un programiña que che leva 4 ou 5 minutos faz unha presentación. Sí, mira, esta presentación está colgada na... Mira, e agora paso, vos comento a actividade. Mira, tendes aquí os iconos. Mira, este sería a edición de fotos, sería Pils. Este sería Viva Vídeo. Este Pro, porque na app, se queredes hasta 5 minutos é gratuito, se queredes máis de 5 minutos, pero, bueno, para moitas actividades 5 minutos chega. Pero se o vais usar, vale a pena, porque non sei, son, agora non me acordo, pero 4 ou 5 euros o que pagar ou menos. SoundCloud e Aurasma. Ben, aquí vemos o alumnado pescudando información sobre a lenda da Laguna da Antela, e o que vos quería mostrar agora é o produto final que achegaron, que son estos cartaces. Estos cartaces teñen realidade aumentada, é dicir, ao acercarlle unha tablet ou un teléfono, pois nos mostraban o vídeo e imaxes sobre a Laguna da Antela. Podríamos, pero non, para non vamos pouco tal, podríamos, calquera destas imaxes, se acercamos ao móvil tendo a nosa conta de Aurasma, farías o vídeo interactivo. Como realizamos esta actividade? Se queredes pescudar sobre ela, na revista Eduga no mes de febreiro tendes información de como a levamos a cabo deste ano. Todo o proceso como a realizamos estamos aí exposto. Se alguén se sentiu atraído por dar webquest, na nosa aula virtual temos webquest para todas as celebracións, para todas as conmemoracións que veñen no calendario escolar. Pero volas ofrezco aquí porque ten unha particularidade. Se entrades en cualquera delas, están todas co mesmo formato, no apartado de créditos, tendes aquí abaixo o arquivo en ELP, non sei se conoces a ferramenta S-Learning, é unha ferramenta de autor que se descargades o arquivo, abrides con esta ferramenta e podedelo editar ao vosso gusto, adaptala ao vosso centro. S-Learning, para os que non a coñecedes, animo vos que se estades acostumbrados a editar en un blog cualquera, pois o procesador de textos que ten para editar é similar ao de cualquier blog ou da página web do colegio. Se estades acostumbrados a unha ferramenta moi amigable, a facedervos con ela tamén dunha maneira rápida. Pois, yo vos digo, tendelas aí todas. E se algún, pois, que dudo, pero, bueno, se hubiera alguén que
que nunca traballou con WebQuest, se estivese animado, temos tamén, elaboramos tamén un tutorial partindo de cero, por si vos queredes animar a traballar con esta ferramenta. Bueno, seguindo con as actividades que levamos a cabo, paso a comentarvos agora outra, que tamén é aumentar a información sobre un obxecto. A información sempre se aumentamos de forma digital, que traballamos con códigos QR. Un código QR, me imagino que todos a estas alturas os temos visto, porque a maioría dos produtos que vemos no súper ou xa non do súper, en cualquier comercio, pois traen este código, un código de puntos, normalmente están feito en puntos negros e blancos. Teñen a particularidade que, con cualquier dispositivo móvil, se tes un lector de códigos QR, pois se amplía a información sobre ese obxecto. Nos o Paco usamos o ano pasado, se queredes saber un pouquinho máis, por os que non vou por agora esta presentación, aquí vos achegamos unha presentación onde vos mostramos as vantaxes dos códigos QR, de traballar con códigos QR. Bo que ten, para nós, por os centros, é que é un recurso totalmente gratuito, vale? Non ten coste ningún. Entón, nós o que usamos esta ferramenta o ano pasado foi para pescudar, fixemos unha pescuda de información nas letras galegas sobre un libro de Carlos Casares. Pedíamos ao alumno que tiña que acertar de que libro estaban falando. Vos mostro ahora as preguntas que lle facíamos ao alumno para que vexades en que consistía a actividade. De que libro falamos? Nestas actividades de pescuda de información, sobre todo se a facedes en grupo, se son con alumnos en grupo, igual non é tan importante, pero cando se as vades a facer con alumnos de maneira individual, que foi o caso desta, e con 20 nas primeiras preguntas que todo o alumnado é chegado polo menos hasta a mitad da pescuda, porque se pomos as primeiras preguntas moi difíciles, se nos van a ir quedando na actividade e igual nos revolucionan despois un poquinho a clase. O que se trata de enganchalos. Entón, o que sabemos facer en as primeiras preguntas por unhas preguntas fáciles. Neste caso era quen era o autor homenaxeado nas letras galegas, cando naceu e en que vila viviu. As respostas todas se atopan neste código QR. Tú vas coa tablet ou co teu móvil, neste caso era con tablet, tamén usamos o ordenador que vos comentarei agora como fixemos, e te ofrece a información. Van aí pista a pista ata chegar a última, a segunda pista, pois, como se chama a editorial do libro, que na dirixiu, ata que na última chegábamos a de que libro falamos. Con todas as pistas anteriores daban resolto de que libro falábamos, pero o que pretendíamos é que colleran o libro na biblioteca, entón puxemos unha pregunta a maiores que era como se enchaba o invento do protagonista. O libro que estaba falando, eles chegaban que era Toribio revolucionou o tráfico, e o invento era o adiantador lineal de automóviles, de coches. Non sei se traballaste este libro o ano pasado. Era da saga de Toribio, exactamente. Aquí, se algún ten curiosidade, pois ten acceso a unidade didáctica sobre esta actividade. E o que si lle ofrecimos, por se nos fallaba o wifi, ainda que estaba na cidade, nós ali temos unha conexión boa de wifi, por se nos fallaba o wifi para, vedes que lle pomos, que se me olvidou comentar, pomoslle na biblioteca, lle puxemos as pistas todas, ya les empezaban pola primeira, e iban solucionando todas as pistas que lle dábamos, hasta chegar á última. O que iba, si tamén teñamos el plan B, si nos fallaba algún alumno fixo por aquí, por outro lado tamén porque non tiñamos tablets para todos, fixemos a mesma pescuda tamén en formato web. Son as mesmas preguntas, todas aquí están todas as preguntas, e se se pica no numeriño que está interactivo, pois o levaría a páxina que lle dá a pista para solucionar a pregunta. Para ofrecer as respostas, tiñano en papel, pero unha vez que tiñan o papel, para nos poder dar control del, fixemos tamén un formulario.
un formulario en Google que tiña que cubrirse co teu nombre e, unha vez coberto, pois vas dando, o único que é obligatorio era o nombre, vas contestando todas as respostas ata o final. Non sei se tendes traballado con formularios de Google, a verdade que é unha ferramenta moi práctica para cualquier cousa. Nós usamos, eu tamén a teño usado para dar control de votacións, por exemplo, para escoller a mellor cabazo, para escoller o mellor obxecto do outono. É unha ferramenta que é moi doada, créase nun rápido e che aforra bastante traballo. E ao final envían a pregunta e tú ves as respostas. Aquí os vemos a eles traballando. E o que si fixemos neste caso, nesta actividade, ao final os gañadores, pois, lle demos un diploma. Non sei se vos quedou máis ou menos claro qual foi o mecanismo da actividade, pois que non tiñades coñecemento dos códigos QR. É unha actividade que valoramos, pedimos de valoración ao alumnado, da maioría destas que facemos así de innovación o facemos, de 0 a 10, pois saliu 9 con algo, lle deron de valoración. Enganchou a todos os alumnos, aos bons, aos malos, aos medianos, é unha actividade que os engancha a todos. Sobre todo, os digo que o truco está en que as primeiras preguntas sexan accesibles e fáciles de topar, que só con unha lectura rápida as acertan. Despois, hai que lle complicar un pouquinho máis para picalos un pouquinho. Paso agora a outra actividade. Esta xa é de gamificación. Esta máis que para traballar o tratamento da información, aquí o que fixémola para avaliar as aprendizaxes. Unha ferramenta que empregamos ao final para ver as aprendizaxes que tiveran, neste caso tamén foi sobre Carlos Casares. É unha ferramenta que se chama, é unha libre, que hai que crear unha conta, que se chama Kahoot. Vou a presentar un pouquiño. O mismo, parece reiterativo, pero, a ver, son ferramentas que son moi doadas de emplear. Ainda que non entrades nunca nela, só se fiscades un poquinho nelas, vos facedes con elas. Esta ten unha ventaxa, Kahoot, que hai moitos compañeros que teñen todo o que creas queda público, teñen as actividades publicadas e podes coller actividades que xa están feitas. O seu funcionamento é o seguinte. Este sería o profesor, estou entrando agora como profesor, na actividade, se carga rápido. Ben. Ui, vaya, esta é o son. Ben. Cando entra na actividade, esta actividade creámola nós con recursos de outros compañeros. Non sei se este vídeo non sei de que non colléramos do CEI, non sei se nos o vos, non? Ou dos de Lugo. Ben, recursos que colle, dache este número, dache un número, non? Neste caso, me imagino como seleccionou. Entón, agora vou entrar como alumno. Os alumnos entrarían aquí e darían ya enter. Pero voulle por o meu nome. E xa estou dentro. Entón, agora, se vou a como profesor, vedes que aparece aquí o meu nome. Ui, pois, por que? Non, está aquí, o que pasa é que está no blanco, viste? Está aquí. Está aquí o meu nome. Isto pasaría cos 25, 30, 40 alumnos que tuverades. Unha vez que están todos dentro, vedes que é doado. Pódese facer, se tendes tablet no cole, vais a esa aplicación e poden usar coa tablet ou co móvil, o Kahoot, gratis tamén. Entón, unha vez que xa tendes a toda a clase dentro, pois só sería darlle o estar e empezarían as cuestións sobre Carlos Casares. Cuestións que xa vos digo é teclear unha pregunta, é unha ferramenta sobre teclear a pregunta e xa tendes. Entonces, me estaría dando 17 preguntas, isto estaría proyectado no cañón, tal como estamos agora, non? Así estaría o profesor proyectando a actividade. O alumno no seu ordenador ou na súa tablet vería isto, só vería isto. Un triángulo que dá os cascores. Agora, como se me pasaron os segundos, non me vai dar tempo a contestar. Xa veredes, o alumno non lle deu tempo a contestar, fora de tempo.
Vamos ahora coa segunda pregunta. Danos un resumo de que Nadia contestou, que acabou o tempo, Nadia contestou, Nadia acertou. Vou a seguinte. Dame como vai a clasificación, neste caso, como só estou eu, pois só me dá a miña. Levo 0 puntos, vale? E dou a continuar. E agora, cal dos seguintes traballos non realizou Carlos Casares? Fora pediatra. É a verde. Entón o alumno que vai ter que facer é, na súa casilla, tenlle que dar aquí a verde. Dalle a verde, como só estou eu, xa acabou, a mí se me dan os puntos que ten, no momento en que acaba, xa sale na aplicación que en todos os que acertaron, vale, é unha actividade, a eles les encanta, avalialos deste xeito. Xa vos digo, eu esta fixémola para un recurso, para un traballo sobre Carlos Casares, pero téndelas para cualquier asignatura, e se non creádela, do que queredes avaliar. Aquí estaría a actividade que fixemos nós, como levamos a cabo, porque eu no ordenador, eles, aquí ven a pregunta, eles contestan nos seus ordenadores, ao final danos o porcentaxe, o número de acertos, e unha vez que acaba a proba, fai un podium dos mellores, e a cada un, no seu ordenador en particular, que vemos aquí, lle di no puesto no que quedou. Neste caso, esta é a rapaza que quedara de primeira. Como en toda esta actividade, pois tamén fixemos o mesmo que fixemos nas outras, pois ao rematar, pois lle entregamos a todos un diploma do posto en que quedaron. É unha actividade que leva moi poquinho traballo facela e gustalles bastante. Pero tamén se pode facer gamificación desde a biblioteca sin usar TAC. Temos un par de compañeros que o fan. Temos estas dúas que é o pasapalabra, que é o típico pasapalabra, tal cual como está na tele, elaboraron eles, e as preguntas e as respostas, pois eles mesmos tamén son as que as fan. Comentarvos que neste caso está dentro dun proxecto que temos no cole que é sobre meteoroloxía, e a maioría das preguntas e das respostas versan sobre meteoroloxía. Outra actividade de gamificación que temos no centro é unha que facemos de animación a lectura, donde a típica actividade o profesor, pero aquí quen elabora as preguntas é o mestre, sobre un libro que traballaron durante o mes, traballan un libro todos os meses, el elabora as preguntas, sorteas, o premio que levan neste caso é o libro do mes seguinte. Esta actividade tamén nos engancha bastante, polo menos len os libros con máis gana. Pero, na competencia informacional, ademais de traballar con información doutros, tamén creamos información. Vou vos por aquí agora tres exemplos de información que creamos nós desde o noso centro. Temos todos os días, temos aí un grupo que se dedica a levar un control da estación meteorolóxica do centro e todos os días publica os datos meteorolóxicos ali da nosa caseta meteorolóxica e ao mesmo tempo ofrecemos unha foto, aquí xa entramos os mestres en xogo, tense que ver o ceo, como estaba o ceo ese día. Eles recollen os datos meteorolóxicos e nos lle engadimos a imaxe. A final de mes salen, aquí, estas son as do mes pasado, as gráficas, son gráficas interactivas, están creadas con Google, gratuitas e sin publicidade, que lle sirven para traballar, suelen a traballar na hora de ler. Este ano que non está facendo, empezaron a facendo quinto e sexto, este ano que non está levando a cabo é terceiro de primaria. Despois aí na aula de apoio fan o mesmo, pero de forma gráfica. Levamos facendo isto 4 anos, por iso que se vides aquí nos resumos de climogramas, pois ofrecen a información dos últimos 4 anos, temos aí os datos meteorolóxicos dos últimos 4 anos ali no noso barrio. Vexo que vou un pouco xusto de tempo, xa non me paro máis nesta actividade.
Intentamos este ano tamén empezar coa radio, non ao nivel que non sei se estiveste no relatorio de Javier e de Luis, que a mí polo menos deixaron abrallaos. Nos vamos despaciño con un ordenador cutre e bueno, non me sale o nombre. Bueno, co que gravamos Audacity, concho. Con Audacity e con ordenador cutre. Empezamos tamén a finales de curso do ano pasado con o noso programa de radio. Xa non vos... o ano pasado empezaron o alumnado de sexto. Vale. Solo para que vos fixeres unha idea. E outra, a nivel informativo, a min gustame moito a forma esta de transmitir a información a través do blog, que é unha ferramenta, unha opción que temos en Drupal, que é a de crear libros. A parte de novas, non sei se tendes creado, crear libros. A ventaxa é que tú vas creando as páxinas e chas malquerga como un libro. Automáticamente, entón, creas un índice, entonces, cando faz sobre un tema que tes varias cousas distintas, ele automáticamente che crea o libro, e despois te moves, este era sobre a ciencia que conta, foi un traballo que fixeron tamén alumnos de sexto, creo que era para a Fundación Barrio de la Maza, un concurso que había aí, e entras en cualquera delas, despois te podes mover nela como se fora un libro electrónico. Temos abaixo de todo, tes para moverte, e faichas de Drupal, chamaqueta, sin levar traballo ningún, solo coa opción de crear libros. Nos o que temos no noso centro, o que elaboramos para todos os mestres, son libros de compilación de recursos para o Samaín, para o agosto, para o Nadal, para o Entroido. Algún delas están bastante completos. Non sei que hai xente que dice que prefiere ferramentas como Simbalú, tamén non é que este, pero esta polo menos é unha ferramenta que controlas ti e te la tiene no teu ordenador. Simbalú xa sabemos que está aí, pero mañá non sabemos onde vai estar. Eu por iso que todo o que podamos ter no servidor da Consellería o temos aí. Témolo todo recopilado no noso. Este sería o libro, por exemplo, de Troio, pois sería o mismo. Isto sería o que vos é o índice, se lle dades vades, pois eso para todas as... Témolo creado, pois, para a maioría das celebracións que hai ao longo do ano. O profesor, desde o equipo de biblioteca, para que non podan dicir que non lle ofrecemos recursos, sempre que se acerca unha data, pois na página web da biblioteca, os ordenadores nosos abren nesta página, pois teñen aí, por exemplo, para agosto non poden dicir que non tiñan recursos porque lles ofrecemos aquí, só lle teñen que dar aquí, pois o maín 3/4 do mesmo. Aí están as unidades didácticas, está todo o material todo disponible para que podan traballar con el. Ben, esa... que nos quedan? Queda pouco. Bueno. Houve unha ferramenta que é sinxela, que a coñecedes, pero non sei se tendes traballado con ela co alumnado, é o Google Presentacións. É co que eu estou facendo esta presentación aquí. O Google Presentacións para traballar con o alumnado ten unha ventaxa de que cualquier traballo que queras presentar o poden estar facendo todos ao mesmo tempo. Todos ao mesmo tempo sobre a mesma presentación. E podeno facer ben na aula ou ben na casa, porque a presentación lle queda aí para sempre. Nos o que temos é varias contas de Google a nome do colegio que é coas que traballan, pero hai outras opcións para traballar. Podedes crear unha conta en Google Educación. Esta é unha presentación, un traballo que fixeron o ano pasado sobre a escultura, máis que nada para... Pois cada un se repartiu unha presentación e foron facendo eles, isto fixeron eles solos, sin asesoraban un pouquiño, pero eles solos montaron a presentación. E despois, ller sirve para expor, empregárona, ao final, xa vos dixen que os traballos documentais que levaramos se lle ofrecen á comunidade, esa mesma presentación, pois a empregaron para exporlla a clase. Vale? Bueno, a foto esta non sale moi favorecida aquí. Vale. É unha ferramenta colaborativa, para min, fundamental no traballo co alumnado na aula. Se queredes que creen algún traballo en común. Hai no tamén co
co Docs, pero bueno, como presentación me gusta bastante máis. Vexolle máis utilidade. Para rematar, decirvos que todo isto que vos teño aquí son, digamos, medios técnicos, pero bueno, que non nos deben nunca, debemos ver como ferramentas que nos axuden ao traballo, pero o que non nos dominemos non nos debe privar de traballar a competencia informacional no aula. Eu agora vou por aquí un exemplo, como se poden facer grandes cousas sin empregar ninguna destas ferramentas tecnolóxicas. Creo que o único que se empregou nesta foi a fotocopiadora e non sei se as grapadoras. Fixeron un traballo para min do ano pasado no proxecto documental, para min foi o mellor de todos. Ademais, integrando a todo o alumnado que temos, o traballo, como vedes aquí, versa sobre a ópera. A ópera, bueno, non son de música, que me perdón de música, de entrada, pois parece que igual te tira un pouco para atrás, sin embargo, enganchou o alumnado, teño que parar isto, para que non, enganchou o alumnado xa, incluso o de etnia gitana tamén. Dura un minuto. Ata aquí todo, gracias por perdonade polo rato. Al final debemos saber falar, sí. Gracias, Norberto, por lo que nos contaste. E unha pregunta, e ali no vosso centro que tendes moitas tablas para todos os rapaces? No, agora te conto. No, temos dúas. Eu teño dúas miñas. E para esta actividade trouxeron dúas os nenos. Sí. O que pasa é que se que temos poucos nenos. No, tiñan unha cada un. Só temos, nesta clase concreta eran 9 nenos. Por eso montamos a actividade tamén paralela non podíase facer no ordenador. Vale. Andamos ahora en camiño e conseguir outras dúas. A ver se ahora... Cos teléfonos móviles... De todas maneiras, nós porque non temos recursos que somos un centro moi pequeniño, pero estes centros grandes... Non podes gustar a gastar por eso. Moitas gracias. Vale, veña, vos. Ahora seguimos con Carmen. Carmen é profesora no Instituto de Betanzos e vai nos falar de como funcionan ali na biblioteca, non, Carmen? Sobre todo a información, a competencia informacional que facedes como facedes no centro. Vale? Vale. Francisco Aguiar chamas, non? No Instituto. Sí. Bueno, a miña presentación está claro. Non é para nada tan técnica, é moito máis humilde, moito máis simple, non? E que vou vos falar un pouco a partir do título que escollemos para esta intervención, que é Sinerxías desde a Biblioteca Escolar, non? A ver se carga a presentación. Sinerxía, según o dicionario, é a acción conxunta de varios elementos ou factores que contribúen na realización dunha acción coordenada. E nós pensamos que isto é o que está ocorrendo coa nosa biblioteca.
A nosa biblioteca está aglutinando, está unindo esforzos, voluntades particulares, e o resultado de toda desta aglutinación é moito maior que a suma desas accións individuais, non? Entonces, é o que queremos contarvos, como foi capaz de provocar unha expansión entre o profesorado, o alumnado, e que afecta un pouco a comunidade educativa. E centrareime de maneira especial a alfabetización informacional, porque foi o que nos pediron desde bibliotecas, pero contaremos un pouquiño como todos os aspectos que nos traballamos, como os traballamos e como pensamos que se foi contaxiando esta maneira de traballar na comunidade. Bueno, o equipo de biblioteca, na biblioteca traballamos 9 persoas, o sea, somos 9 persoas que temos horario na biblioteca, horas alí. Contamos, ademais, co apoio incondicional do equipo directivo, aí o director. Ademais, tanto o director como o vicedirector forman parte tamén do equipo de biblioteca. O director en concreto leva pois 3 ou 4, xa non me acordo, clubs de lectura a él. Tanto o director como o vicedirector estiveron antes que a min coordinando a biblioteca escolar. Entonces, pois, bueno, temos un apoio importantísimo e incondicional. Este curso comezamos un proxecto de formación en centros no que se aglutinaron 27 persoas, de 55 ou 57 que somos. Contamos con grupo de alumnado colaborador, 35 alumnos e alumnas, entre a ESO e bacharelato. Temos un club de lectura, Cengás para voar, no que estamos 321 persoas, entre profesorado, pais, nais, persoal non docente, pero tamén veciños de Betanzos. Entonces, o que queremos contar é como pensamos que todo isto, non? Toda esta implicación, pois foi posible. Bueno, as actividades que nos realizamos para traballar a competencia informacional, o tratamento da información, serían as seguintes. Para a localización de información, en primeiro lugar, formamos usuarios, así que todo o alumnado novo que chegou ao centro pasa pola biblioteca en 2 sesións de titoría ou se coincide con algún dos membros da biblioteca que lles dá clase, vais a con eles. Na primeira sesión explicamos como funciona a biblioteca, a CDU, como están organizados os materiais, que información teñen os libros no lombo, como buscar un libro, como atopalo, cales son as regras de funcionamento da biblioteca, como se prestan os libros, aprenden a buscar na OPAC Meiga, e tamén cales son os blogs da biblioteca, que os coñezan e todo iso. Unha vez que teñen esta información, nunha segunda sesión facémosles un xogo de busca onde teñen que poñer en práctica o que aprenderon nesta primeira sesión. Uns días máis tarde, celebrase o 24 de outubro, o Día das Bibliotecas. Así que nós aproveitamos para facer o que lle chamamos a piruletada, non? É un concurso no que simplemente poñemos, como vedes aí, nos cantos das estanterías, nas portas, por todos os lados, pois información de materiais, con títulos de libros, con autores e o título, ou simplemente a información que aparece no lombo do libro, non? Nas teselas. Eles teñen que localizar os libros e unha vez que o localizan, pois pasan pola mesa do bibliotecario, están normalmente os colaboradores atendendo e levan unha piruleta. E é unha tontería, pero a piruleta failles moitísima ilusión e quedan encantadísimos e as nosas piruletas dannos un resultado fantástico, moven moitísimo. Para traballar a selección da información, non só localizala como ata agora, non? No mes de novembro, no mes da ciencia en galego, levamos a cabo o que se chama a pregunta científica. Ao longo desta semana, hai moitas actividades arredor da ciencia, non? Expoñemos materiais, poñense cartéis, etc., pero vaise publicando unha pregunta
este ano, por exemplo, relacionado con Darwin ou co Fontán, unha das preguntas teñen que localizar a información en páxinas web, guíanselles, dáselles esa páxina, e a outra pregunta teñen que manexar materiais que hai na biblioteca. Ao final da semana, o gañador será o que conseguiu encontrar maior número de respostas concretas. Para a localización da información tamén poñemos en práctica un xogo que se chama Buscaciencia. É un xogo que organizamos desde a biblioteca, co que colaboramos coa Semana da Ciencia e a Tecnoloxía que se realiza no mes de abril no noso instituto. É unha semana na que o instituto ponse patas para arriba, convirtese nun laboratorio en grande, os corredores, as aulas, os patios, todo está cheo de experimentos, coa particularidade de que é o propio alumnado o que é o instructor para as demais clases, dándose o caso como, por exemplo, que alumnos de primeiro da ESO vayan a explicar a alumnos de cuarto da ESO algo que eles traballaron previamente e experimentaron previamente, non unha satisfacción para eles. Neste concurso de Buscaciencia está pensado para a clase, para o grupo. Eso promove que se teñan que organizar, que teñan que colaborar e ao longo dunha semana, no primeiro recreo van os do primeiro ciclo e no segundo recreo os do segundo ciclo. Somos un centro de 4 liñas na ESO, 8 grupos no primeiro recreo, 8 grupos no segundo, van pola biblioteca e van buscando información. Como vedes, tanto en páxinas web como nos libros, aquí están buscando e atopando. Ao final da semana, tamén a clase que maior número de respostas teña terá un almorzo na cafetería do instituto para toda a clase e algo que lles fai moita ilusión, que lles gusta moito. Xa dunha maneira moito máis sistemática para o traballo do tratamento da información, expoñendo xa os resultados, temos a asignatura de libre configuración pensada para o primeiro ciclo da ESO, investigación e tratamento da información. O curso pasado estiveron matriculados 24 alumnos en 24 alumnos en primeiro da ESO e 48 alumnos en segundo da ESO. E este curso máis ou menos é o mesmo, non? A forma de traballar sería a seguinte. Ao principio, no mes de outubro, baixan de novo á biblioteca. Aínda que xa tiveron a formación de usuarios, volven a baixar co seu profesor, volven a practicar, localizar os materiais, familiarizarse coa biblioteca, coa CDU, buscar na OPAC Meiga, etc. Logo, propónselles un fío conductor, un núcleo de traballo. O curso pasado, por exemplo, foi mulleres. No primeiro trimestre, aproveitando que a biblioteca escolar puxera o lema de Biblioteca Centro das Artes, tiñan que traballar sobre mulleres pintoras, escultoras, é dicir, artistas. No segundo trimestre, mulleres escritoras. E no último trimestre, para que coincidise coa Semana da Ciencia e a Tecnoloxía, mulleres científicas. Previamente, o profesorado de arte e o profesorado de ciencias naturais elabora un catálogo, unha selección e unha guía por onde debe de ir ese traballo. Logo, dáselles unhas pautas aos alumnos, deben de localizar a información, organízanse por grupos, etc. Deben de localizar a información en, polo menos, 2 páxinas web e 2 materiais bibliográficos. As páxinas web, unha das condicións é que ten que ter o autor e ten que estar actualizada. E teñen que aprender a facer a referencia bibliográfica e tamén a da páxina web, e ten que aparecer nos seus traballos. Logo xa baixan á biblioteca, isto é este ano, aquí están traballando, este ano traballan sobre os roteiros en Betanzos, as rúas de Betanzos, os nomes das rúas de Betanzos. Teñen que ser proxectos fáciles, asequibles para eles, porque están en primeiro da ESO, en segundo da ESO,
e estas estrategias aínda non as dominan. Se son proxectos moi complexos, perderíanse, non? Aquí están, bueno, pues nada, traballando na biblioteca. Finalmente, os resultados expóñense, por exemplo, aquí temos os primeiros resultados que expuxemos o Día da Muller Traballadora, coas mulleres artistas e as mulleres escritoras, estaba empezando aínda, pero logo xa a final de curso todo este corredor, estes foron os primeiros que se colgaron, pero non temos fotos, estaba cheo cos resultados dese traballo, non? De tal maneira que cando alguén entraba no centro, pues atopaba a Frida Kahlo, a Szymborska ou a Madame Curie colgada, bueno, coa información aí. E estaría tamén a Semana da Ciencia e a Tecnoloxía. A proposta sae dos departamentos de Tecnoloxía e de Ciencias Naturais, a Biblioteca colabora. Este ano temos a pretensión, con ese plan de formación en centros, que haxa un fío conductor e que darlle un formato máis de proxecto de centro, pero, bueno, aínda así é unha semana moi interesante, donde cada día hai moitísimas actividades. Aquí temos, por exemplo, as que se fixeron o mércores 26 de abril, non? Un experimento sobre o azucre que se toma cada día no instituto, logo veremos as fotos, un traballo de hipercubos en primeiro da ESO, impresión en 3D, ensaios de meteoroloxía, concursos de coches e de liñas, campos magnéticos giratorios, paneis sobre a reserva da biosfera ou turismo natural. Bueno, e como xa vos dixen antes, bueno, aquí están xogando un xogo da oca, feito especialmente para ese día, pois coa temática do turismo sostible, non? A particularidade é que os alumnos son os instructores para os outros cursos, non? Aquí había uns alumnos que controlaban, dirixían o xogo, daban as instruccións, etc., etc., mentras, bueno, pois, os demais xogaban. Aquí están analizando o azucre que hai, e dándolle a coñecer aos resto dos compañeros, estes son rapaces de cuarto, o azucre que hai nas bebidas que toman cada día, no que comen, non? Sacaban dos contedores das papeleiras do instituto e logo analizaban e dicíanlles aos seus compañeiros, bueno, que era o que estaban comendo cada día. Aquí unha cociña solar, un sudoku, tamén os alumnos de cuarto dirixindo a rapaces máis pequenos. Aquí os alumnos de primeiro de xeografía estaban creando ou ensinando unha estación meteorolóxica, me parece que era. Bueno, e aparte de todo, a biblioteca é cada vez tida máis en conta como un centro de recursos. Cada vez é moito máis habitual chegar á biblioteca e atopar ali algún profesor que baixou cos seus alumnos a traballar na biblioteca. Especial mención merece os alumnos de Imaxe Son, de segundo de bacharelato, a súa profesora Pitusa, sempre que teñen que facer algún traballo de fotografía, perspectiva, de algún vídeo, etc., etc., bueno, pois baixos á biblioteca e utilizan a biblioteca como o seu estudio, non? E, bueno, eso tamén lle dá vidilla á biblioteca, fai que sexa visible. Este sería un vídeo de Imaxe Son, pero, bueno, imolo pasar, donde tamén os planos, etc., etc., traballan desde a biblioteca. Ademais da alfabetización informacional, traballamos outros aspectos, non? Como, por exemplo, fomento á lectura. Para o fomento á lectura realizamos actividades como a hora de ler, o club de lectura, contacontos, encontros con autores ou roteiros literarios. Bueno, a hora de ler, supoño que xa todos sabedes, son 15 minutos de lectura silenciosa todos os días. Faiselles un calendario a principios de trimestre, de tal maneira que todo o profesorado adica ao mesmo tempo, vai sempre de acordo co número de horas semanais que teñen, pero por si algunha vez non hai libros ou para cando se quere promover
o debate na aula ou falar de algún tema en concreto, pois entonces hai unha proposta de lecturas semanais que se fai dentro da página web do centro e tamén dentro do blog do instituto, non? E desa maneira, pois, pode ser unha lectura conxunta que provoque o debate, que provoque a reflexión, etcétera, etcétera. Está o Club de Lectura, 100 As para Voar, unha actividade na que estamos implicadas moitísimas persoas, somos 321, hai alrededor de 600 alumnos no centro, son 23 grupos, 5 modalidades diferentes de funcionamento, a festa da lectura para ESO. Chamámoslle así porque a festa da lectura, como os recreos da ESO son de 15 minutos, pois temos que facelo ao mediodía e aproveitamos os mediodías dos martes que cando nós temos despois clase pola tarde, non? Así que quedamos todos a comer no instituto e logo pois témonos que distribuir por aulas, non pode ser na biblioteca porque temos que ser ata 13 profesores os que estamos ali, hai que facer calendario ou calendarios horarios coa aula, o profesor que lle corresponde, profesores de garda, etcétera, etcétera, non? E eles pasanon moi ben, por iso chamamos a festa da lectura. Para ese mesmo día temos o Club de Novos Lectores. Pensamos neste club para os nenos con dificultades de lectura, nenos de necesidades educativas ou simplemente nenos que non queren ler, que non lles gusta ler. Entonces son lecturas presenciais, non? Ou sesións presenciais, onde se lles pon curtametraxes, onde se levan da deseñada, poesía, etcétera, etcétera. Outras formas diferentes que lles poden resultar atractivas e que os poden enganchar de alguna maneira. O Club de Primeiro de Bacharelato, este realízase no seu recreo, porque teñen un recreo diferenciado de media hora. Para que vos fagades unha idea, son 125 alumnos os que hai en primeiro de bacharelato e 110 están no Club de Lectura. Son 8 grupos que están lendo, 8 lotes de libros que están funcionando, bastante complexo para organizar, pero bueno, bastantes profesores implicados, dándolles, o sea, dedicando recreos a reunións do club. O club presencial de segundo de bacharelato, que o leva Francisco, está pensado para os alumnos de segundo de bacharelato a quen non podemos cargar con máis traballo, xa teñen moitísimo traballo, están asfixiados, así que non podemos pretender que leven libros para casa e que os lean na casa, non? Pero eles queren seguir falando e debatendo nos recreos, así que pensamos nesta modalidade que consiste en levarlles a clase cancións, curtametraxes, poesías, etcétera, etcétera, e a finalidade é a mesma, que discutan, que falen, que opinen, que desperten o seu espírito crítico, non? Bueno, e o Club de Lectura revelouse como unha ferramenta que dentro dos outros departamentos teñen en conta tamén como unha ferramenta didáctica ou como unha ferramenta para os contidos. O curso pasado, o Departamento de Francés buscaba unha maneira de que os seus alumnos leran en francés e falou con nos, non? Pediunos incluírse nos clubs de lectura e entón agora, bueno, tamén hai club de lectura en francés, hai 2 grupos este curso, un en cuarto da ESO e outro que empeza agora en terceiro da ESO, e este curso, o Departamento de Ciencias Naturais, tamén se une, non? Aínda non está funcionando, estámoslo poñendo en marcha para que lean lecturas científicas. Bueno, poñevos algunha imaxe para que vexades. O Club de Adultos. No Club de Adultos somos 25 persoas, é tamén un club que viaxa só. Estamos profesores, moito persoal non docente, 2 vedeis, unha administrativa, Melania da cafetería, o seu marido Glenn, pais menos, máis ben nais, bastantes máis nais que pais. Pero veciños de Betanzos, veciños que queren ter un sitio no que falar de libros e entón veñen. Temos as reunións na librería Biblos de Betanzos, contamos coa colaboración de Tucho e de Carmela, inestimable, e a este club de lectura, bueno, ten a particularidade de que sempre que podemos traemos un autor, ou varios autores, temos encontros con autores. Outro día estivemos con
Eli Ríos falando da súa novela Luns, non? Aquí temos os de primeiro de bacharelato, estaban lendo A casa en Mango Street, un dos 8 grupos. Club da ESO, vamos poñer o vídeo da reunión do outro día, a ver se carga. Non. Bueno, se non poño este o curso pasado, o último xa será máis, despois en todo caso. Club presencial de segundo de bacharelato, tamén nas aulas de bacharelato, porque neste caso necesitan o proxector e o canón. Bueno, e a final de curso, como somos tantos, non podemos facer a típica excursión que se fai desde os clubs de lectura, de levaros a algún sitio, porque calquera meta 321 un bus. Entonces, que facemos? É ir ao campo dos Caneiros, que o temos cerquiña, imos camiñando, e dedicamos ese día, pois, a facer unha valoración de como foi todo o curso, non? Como foi o club de lectura. E, bueno, aquí contamos coa colaboración dos colaboradores que nos axudan cos pequenos, para que non pase nada. Outra actividade, bueno, pois, que fixemos este curso pasado foi a de contacontos, fomos ao Colexio Vales Vilamarín, que temos ao lado. Os nosos colaboradores foron ali a contarlles contos aos máis pequenos, non? Fomos convidados con motivo das xornadas de sensibilización á diversidade que se realizan en Betanzos no mes de maio sempre, e este ano a temática era a igualdade de xénero, non? Así que alá foron os colaboradores, volveron ás aulas des que saíran había uns anos e estiveron contando contos os rapaces e, bueno, pasaron o fenomenal.
A particularidade, engadir ademais que foron 3 rapaces de necesidades educativas e eles tamén contaron os seus contos, tamén participaron, non? Este era o noso grupo de colaboradores do ano pasado, este ano son moitos máis. E os encontros con autores. Aquí están, por exemplo, con Ledicia Costas, os rapaces de cuarto da ESO, acudiron á librería Biblos, iba a ir Ledicia Costas, eles estaban lendo un animal chamado Néboa, entón foron ali, despois das horas de clase, estiveron con ela, pero tamén traemos autores para falar cos rapaces dos libros que leran, e veñen autores ao Club de Lectura de Adultos, non? Amadeo Covas, por exemplo, que estivo con rapaces, Andrea Maceiras, Inma López Silva, que estivo ano pasado no Club de Adultos, Quín e Altarribia para falar del arte de volar no instituto, cos alumnos de terceiro da ESO, Gonzalo Mouro, tamén cos rapaces, Antón Ribeira Coello, na librería Biblos, no Club de Adultos, Isabel López Andrade, tamén en Biblos. Ben, e o curso pasado puxemos tamén en marcha outra actividade que son os roteiros literarios. Esta vez tamén cos alumnos de cuarto leran a Esmorga, así que entre a biblioteca e o Departamento de Galego pois montamos esta actividade, foron a Ourense, fixeron o roteiro da Esmorga e, bueno, pasarono moi ben. Tiñan que localizar as placas, iban por grupos de 4, facer un selfie en cada placa, os 4, para saber que estaban ali, que non iban a outros sitios, e logo con ese material pois tiñan que facer unha presentación para entregar. Bueno, outra das do que nós traballamos é promover a creación, non? A través de concursos literarios, concursos de fotografía, temos os rapaces moi creativos e temos que promovelo. Por exemplo, o concurso de sopías que a biblioteca fai para a Semana da Ciencia e a Tecnoloxía é un concurso que consiste en construir un texto a partir dos números, das cifras do número pi. E, bueno, é dificilísimo, pero estes son os resultados. A nós tamén nos asombran, a verdade. O safari fotopoético, que xa é un clásico no instituto, consiste en buscar unha imaxe para textos case sempre do autor homenaxeado o Día das Letras Galegas, pero se non se presta, pois porque é un autor de ensaio ou que sexa, pois textos da literatura galega, non? Os resultados son tamén moi bons, entonces despois o que facemos é enmarcalos e agora pois cobren as paredes do instituto. Sí, está feito polos rapaces, é un concurso que vai dirixido aos rapaces, estes son os seus resultados. Sí, esta é preciosa, roubaron o sol, moi bonito. Sí, hai cousas moi bonitas, sí. O concurso Lectores, que é semellante ao anterior, aínda que a finalidade era distinta, non?
que o puxemos en práctica o curso pasado tamén con motivo do Día do Libro. Foi a partir dunha idea que vimos dun libro de Steve McCurry, non? Que se titula Lectores, onde recollía imaxes de lectores ao longo do mundo, coa idea de que a lectura nos iguala, non? Ao final todos somos lectores, todos lemos, da igual a clase social ou o lugar no que vivas. Bueno, así que fixemos unha presentación con esas imaxes, puxaron nas titorías, e logo eles, a idea era a mesma, que fixeran imaxes de lectores e que buscaran un texto, non? Un texto para esa imaxe. Tivemos moitísimas imaxes, moitísimas fotos, enchemos 3 tabuleiros enormes con fotos de xente lendo. É que non se ve a imaxe, non se ve o texto. Se ao principio falábamos de sinerxías, desde logo a sinerxía funciona cos colaboradores da biblioteca. Empezamos cos colaboradores hai 2 cursos. Empezaron sendo estas nenas de aquí. En un principio eran 12, despois uniuse un rapaz máis. Eran nenas que respondían ao perfil de colaboradoras de biblioteca, lectoras, moi inquedas, con moitas inquietudes, moi despertas, moi espabiladas, non? O curso pasado seguiron de colaboradoras, pero apareceron xa máis colaboradores, non? Apareceu máis xente que quería ser colaboradora e que xa non respondía a ese perfil. Había rapaces, entrou xa un grupo numeroso de rapaces, chegaron a ser 23, entonces estaban máis ou menos igualados, moitos deles eran malotes, os malotes do instituto, e bueno, reveláronse como uns maravillosos colaboradores de biblioteca, non? Ali están nos recreos, non é só que atendan o préstamo, que nos axuden nas actividades como están facendo aquí, non? É simplemente que a súa presencia é un reclamo. Están sempre na biblioteca, axudan, falan con todo o mundo, son super dispostos, encántalles ir, só eles a enchen a biblioteca, e, bueno, estamos moi contentos con eles, moi agradecidos ao seu traballo, o ben que o fan, as ganas que lle poñen. Aquí, por exemplo, montaban para o Día da Muller traballadora, decidimos sacar todos os libros escritos por mulleres que había na biblioteca. E, bueno, tivemos que encher bastantes mesas. Tamén descubrimos que tiñamos moitos libros de mulleres escritoras de literatura, pero moi poucos libros de mulleres de ensaio, vamos, tamén foi un descubrimento interesante. Bueno, sempre están dispostos, sempre están aí, axudan a organizar tamén os clubs de lectura, que é complexísimo repartir os libros, recollelos, e eles están sempre aí botándonos unha man, e estamos moi agradecidos. E este curso, bueno, pois todos eses rapaces dos que vos falaba eran rapaces de cuarto da ESO, agora están en primeiro de bacharelato, non? Tiñamos medo que en primeiro de bacharelato se nos foran, non só non se foron, quedaron, están ali, teñen media hora de recreo, teñen o seu horario, ali están atendendo, pero viñeron máis a pedirnos que querían ser colaboradores, rapaces que viñan de outros institutos, porque o noso centro acolle no bacharelato pois os rapaces que veñen de Miño, de Bergondo, de Abegondo, que non fixeron a ESO connosco, non? E, bueno, acercaronse e preguntaron que había que facer para ser colaborador, e dixémoslle que nada, ser colaborador, e xa está. E entón, montouse pois outro grupo na ESO, estas son de segundo da ESO, unhas lerchas e unhas espabiladas, que tamén prometen facelo moi ben. Aí están montando pois as actividades para o Día da Violencia de Xénero, non? Os colaboradores ademais funcionan como integradores, non? Hai rapaces que non teñen onde estar nos recreos, non teñen o sitio, porque son distintos ou eles se senten diferentes ou non se senten integrados ou creen que non son como os outros, non?
e a biblioteca acólleos, e eles acóllenos moi ben. Entonces, ao final, estes 23 rapaces do curso pasado, por exemplo, tiñan un rollo moi bo entre eles, non? E había rapaces que, bueno, pues que individualmente eles sós o pasarían mal. E gracias ao grupo de colaboradores tiveron un ano moi bo, non? Bueno, aquí na foto vou facer mención especial a ela. Aquí temos a Farilla, é unha nena bengalí que chegou o ano pasado, non fala nada de español, non falaba nada de español, non se entendía, non nos entendíamos con ela. E, bueno, pois é colaboradora de biblioteca, aí está, contanos as súas cousas en infinitivo, como os indios, e moi ben. Bueno, e xa por último, tamén celebramos datas, non? Pero sempre procuramos implicar os departamentos, sempre procuramos aportar material para as titorías, para que se traballen nas titorías, é dicir, que non sexa simplemente encher os corredores de fotografías ou de cousas, non? E que sexa un traballo da biblioteca no que ninguén máis se implique. Queremos iso, que sexa algo contagioso, entonces, pois, bueno, planteámoslo sempre así, non? Por exemplo, para o 25 de novembro, o Día das Bibliotecas, o Mes da Ciencia en Galego, o Día de Rosalía, non se lei. Bueno, agora cando tal xa o vemos. O Día do Libro, as letras galegas. Os traballos contra a violencia de xénero plantésanse nos departamentos pois, de plástica, de galego, de castelán. Estes son haikus contra a violencia de xénero que fixeron este ano. O ano pasado, pois, nas titorías buscaron materiais, noticias, cancións, etc., e montaron os paneis. O xogo das bibliotecas, do que xa vos falei. Novembro, Mes da Ciencia en Galego. Implicamos os departamentos tamén no Día de Rosalía, pois non só colocamos os poemas de Rosalía nas escaleiras ou fixemos estes caligramas cos seus poemas, non nas portas das aulas pusemos información, cada aula escolleu un poema, creouse un cartel, bueno, é unha maneira de ler poesía sin darte conta mentras esperas para entrar na clase. Para o Día da Muller Traballadora, os traballos que eles realizaron, as exposicións dos libros, os cartéis. O Día do Libro, ademais do concurso de lectores, bueno, o noso centro é un centro xa bastante antigo, entonces temos reliquias, e ese día, pois, facemos unha exposición de libro antigo, sacamos as reliquias para fora, para que se vexan. E este sería o safari fotopoético, o que vistes antes, non? Pois o de Carlos Casares, o autor homenaxeado nas letras galegas do curso pasado e as fotos que os rapaces fixeron. E xa, por último, preocúpanos que todos os alumnos se vexan integrados na biblioteca, é dicir, que esa sinerxía os atrape a todos, non? Por iso pensamos sempre actividades ou que as nosas actividades os inclúan. O Club de Novos Lectores, do que xa vos falamos, os colaboradores que funcionan como grandes integradores, os contacontos no que participaron os rapaces de necesidades educativas especiais, pero tamén o coro fa menor e o grupo de teatro ensaian nos recreos, tamén parte da biblioteca, e tamén acolle a rapaces que non teñen moito sitio, que eles pensan que non teñen moito sitio donde estar fora dai, aí fan amigos, socializan, están ben. A actividade de xadrez que se fai os xoves pola tarde, e unha actividade que fixemos o ano pasado foi que os alumnos dos agrupamentos específicos, neste caso era un grupo de alumnos do agrupamento específico do segundo da ESO, pois eles mesmos foron á librería Biblos a buscar os libros que a eles lles apetecía ler. É sempre complicado, son rapaces maiores, pero que non teñen a competencia lectora que se supón que ten un rapaz de 14 ou 15 anos, teñen unha competencia máis baixa, e os libros que lles ofertamos non responden aos seus gustos, non? Así que o mellor que podemos facer, bueno, pois nada,
leválos á librería e que eles mesmos escolleran que lles apetecía ler. Así que agora temos aí xa un fondo de libros que pensamos que está adecuado para todos eles. E nada máis. Alguna pregunta? Eu quería saber, Carmen, como facedes para concluir a lectura tan numeroso cos libros? Estades con outros centros? Prestádevos ou só comprades todos vos? Sí, a ver, digo vos. Porque tanto... Sí, é difícil, vamos a ver, é difícil compartir con outros centros por unha razón. Por exemplo, agora, en primeiro de bacharelato hai 8 grupos. Entonces, nos, cando empeza outubro, temos que ter 8 lotes de libros. Eses 8 lotes de libros circulan todo o curso, todo ano. Así que ímonos facendo con lotes de libros, sí. É complicado, porque temos que telo todo en outubro. Non nos serve pedímolo para esta sesión, devolvémolo, non, porque están circulando durante todo o curso. Tamén acaban gastadiños, Claro. Porque moita cantidad. Sí, que requiere unha organización moi... Sí, é complicado. Sí, pero bueno, lévase. Sale ben. Sí, lévase ben. A ver, unha pregunta. Bueno, pois moitas gracias a todos vos tamén por estar aquí. E agora facemos un descansillo e seguimos. Vale, un aplauso por vos. Gracias.